Aquí comienza. Desde Carballiño, con humor. Con José Manuel Campos. Xa saben vostedes, nas millores salas de cine e nas millores radios, mellor dito, na mellor radio do mundo mundial e demais alá se fai falta. Temos aquí o James Bond de toda a comarca. Ala, que piropos, así dá gusto vir aquí, É que sou eu o venres máis venres de todos os venres. Bueno, a ver, o venres é antes ala do fin de semana e queiras que non mola. Este o campo na radio non este, pero bueno, se estou eu mola máis, non? Pois sí, home, claro, e ademais ven así. Vestido o James Bond, o tipo con esa música. É que vostedes non se dan conta, pero el cada vez que entra... Non me ven, non ves que... Non, porque eres rápido, eres veloz. A radio non se ve por dentro. Imagínense como pode estar Ose Campos, Calquer día facemos preguntas en vivo e en directo para que nos conten ou para que imaginen como pode estar Campos. No, o que está é o que estuvo sempre como unha cabra, pero bueno, físicamente non dou queixa, non estou moi gordo, e depois como hai unha canción destas de mojinos cocidos, ¿Sí? Miguel Ángel Rodríguez del Sevilla, Miguel Ángel Rodríguez, como pronuncio o gallego, que conoce todo o mundo e que de bueno que estoy, que estoy, no tengo artritis, no tengo artrosis, no tengo colesterol. Bueno, pues eu tamén, gracias a Dios, de salud e humor ando moi ben. Como ten que ser. Bueno, pues antes de nada, bons días a todos os días. ointes e ointas de Radio Carballiño Cadena Ser. E venres, 2 de junio, peza o mes de junio, pezan as festas xa, empeza a animarse isto un pouquiño, os días son largos, dá tempo para todo. Hoxe é día de San Marcelino e San Pedro, anduve mirando o almanac. Ai, moi ben. Sí. Pero aparte de ser día de San Marcelino, ou sea, o día santo, o santo de San Marcelino e de San Pedro, tamén é o día de San Eugenio. Eugenio, a ver, é un nombre que non é tan corriente como a Manolo ou José, pero é un nombre que no griego significaba o ben nacido, o nobre. Pero se eu che digo Eugenio, ti quen é o Eugenio que che se ven á cabeza así de pronto? Home, o Eugenio que se me ven á cabeza é o famoso humorista. Efectivamente. Con esas gafas, esa camisa negra, esa expresión seria. Ese Cuba Libre que levaba sempre. Eterno. Ese pitillo que hoxe sería impensable xa actuar en calquera sitio, ¿verdad? Porque non te deixarían, non? Pero esa voz tremenda que tiña el personal que empezaba a falar e deixábate un pouco. Vou intentar facerlle un homenaje. Fai anos, cando eu era máis novo, salíame ben. A ver como faría o Eugenio. Esto es uno que va a ver a un adivino, llama a la puerta y le contestan arriba. Digo, ¿quién es? Y responde, vaya mierda de adivino. ¿O saben aquel que digo que le dice una mujer a su marido? Digo, cariño, digo, mañana es nuestro aniversario, hacemos 20 años de casados. Digo, coño. Digo, para celebrarlo voy a matar un pollo. Digo, ¿qué culpa tiene el pollo? Digo, mata a tu hermano, que es el que nos presentó, hombre. Yo no me río porque yo ya me lo sabía, ¿sabes? É que ele non se ría nunca, era impresionante. Aguantaba, verdad? Aguantaba aí. Acordaste, a ver, se nos está escoitando a xente nova, no, a mellor non sabe nin de que lle falo, pero ti, que eres nova tamén, pero igual te acordas un pouco, ti acordaste das casetes.
Sí, A sí, que? porque o vin unha vez nun programa de televisión. Víchelo nun vidrio. Sí, nun vidrio, sí. Bueno, pero sí, eu acórdome, porque eu tiña un SEA 124 Sí. e tiña unha radio casete daqueles que non era reversible, para dar a volta a cinta metías un bolígrafo e dabarlle voltas, así como se fora unha carra. Pero ti non recordarás estos casetes que había daquelas un poquinho antes, que eran como cintas de vídeo. Creo que algunha vez vin algún, pero non me imagino como iba aquelo. Pois aquelo, imagínate, o Pero mesmo ti tamaño non- cunha cinta de vídeo. É que eu son moito de estudiar e de ler. Non é por edad, De mirar vídeos desos... Antigos, estos que poñen na dúas. Retros, chamanlle agora retros. Sí, vintage. Como as excavadoras, retros. Igual. Sí. Exactamente. Pero Eugenio, eu recordo que comprara unha vez na feira, bueno, porque eu Sí. son de pueblo, al lado un puebliño perdido do Irixo, e, bueno, cando eras chaval, pois viñas ao Carballiño os días de feira, non? Entón, viña con meus pais e tal, entonces eu desde que puden ter unha radio casete daquela, que era o que había, claro, a miña ilusión era comprar cintas de chistes, daba igual de Arévalo, de Eugenio e tal, e recordo unha de Eugenio que metía esa cinta, e o cabrón tardaba un pedazo en empezar, non? Entonces oías o murmullo da xente, porque ele grababa os chistes con público, e oías o murmullo da xente, e de repente sale Eugenio e dille: ustedes cuando llegan a su trabajo, a la oficina o al taller, comienzan a trabajar enseguida. E contesta un do público: no, dixo, pues yo tampoco. Entonces decía imagínense ustedes, no, decía él, y ahora con esta tradicional sonrisa que me caracteriza, imagínense ustedes que de repente me pongo serio, non? E xa te facía rir, pero tío, é increíble, porque mira que levo visto vídeos del, e levo visto, non sei, nun, dos, tres, en programas e tal, jamás de la vida souben se tiña dentes. O sea, é increíble, o tío era moi bo. Hai un chiste que a min sempre me gustou moito del, bueno, varios, non? Moitos, pero hai un que é buenísimo, que di: el sábana calca, digo, que llega un tío a una óptica, digo, buenas, tío, quería unas gafas para leer. Digo, se lo queda mirando el dependiente, digo, coño, digo, pero si ayer le vendí unas, digo, es que esas ya me las he leído, ¿sabes? Sí, era das ópticas tiña varios, tiña outras que decía, buenas, digo, quería unas gafas, y le digo al dependiente, digo, pa cerca o pa lejos, digo, pa la provincia de Huelva. Sí, no, era moi bo. Moi grande, Sí, señor. Bueno, pois contamos mira algún que máis de Eugenio ou pasamos contame algún máis, a outra algún cousa, máis. non? Tiña este outro que dice: o sábana calca, digo, que llega un niño corriendo, digo, mamá, digo, ¿qué pasa, hijo? Digo, que papá se quiere tirar por la ventana. Digo, dile a tu padre que yo le he puesto cuernos y no alas. Oye, falando de cornos... Sí, contame. No. Bueno, contoche eu. Sí, Ti dixetes lees que me ibas comentar aí sí, algo, que era? Algunhas cousiñas. Ti eres dos que cando chega ás cafeterías, colle o periódico e ponse a ler o periódico a ver que pasou. Bueno, non suelo ler, dirá algún, este non sabe nin ler, pero o que lle Sabe, miro sabe. sempre son as tiras cómicas, o tempo e o horóscopo. Encántame ler o horóscopo, nunca acerta. Porque a veces hasta me ten dito que me vai tocar a lotería e compro. Sí, nada, non acerta nada. nunca. Non. Outras veces dime, vas a discutir con tu pareja? Digo, bueno, quando non discuta ca pareja da Guardia Civil está jodido, pero bueno, a ver, o que fai o horóscopo tamén é unha persona que cobra un sueldo por facelo e ten que poñerlle algo ali, non? O papel hai que enchelo. O malo si ten un día destos Sí. terribles con alguén dun signo en concreto. Si, e vai a por el. E vai a por el, eso suele fastidia pasar, o día, non? Fastidia o día. Levantas esta mañá, vas tomar un café, lees o periódico e dixe, hoxe vas ter un día horroroso. Oye, xa te O dicho horóscopo, que fea estás hoxe, diste caramba. A min fea non mo di porque revento. No, non. Un arma de doble filo, Non isto de ler o horóscopo. Non creo que sexan tan brutos como Bueno, para coller eso, hai non? de todo, se che O contara. que pasa é que son moi sutiles, non cho din así, non che din... No, finamente. Hoy non vas a estar todo lo atractiva que quixieras. Son moi sutiles, sí. Si deberías controlar ese mal genio que te caracteriza. Efectivamente. Por non decir o que ten que decir. Acordou un chiste que me contaron outro día moi bo, que dice que chega un marido á casa onde a muller e trae unha lámpara destas antiguas, e dille ela, que tras aí? Dixo, unha lámpara? Pa qué? Dixo, pa quejar do teu mal genio, cabrón. A ver si funcionou. Sí. Pois mira, de vez en cando hai que ler o periódico, digo por min, de vez en cando collo o periódico leo, e claro, ás veces levaste sorpresas ao ler algunha noticia. Hai aquí unha que fala dun veciño de por aquí desta zona
que denunciou a unha muller porque a muller non deixaba de acosalo despois de ter unha cita con el. Sí, sí. Acosaba a muller a el? Sí, unha muller acosaba porque tuveron unha cita, quedou contenta con el e despois era difícil. Traballaba ben o fulano logo nas artes amatorias. Pode ser. Home, para acosalo. El amor está en el aire. Sí, o amor é cego e ás veces hai que lle abrir os ollos, non? Eso din. Pois, que suerte, a mí nunca me acosou ninguna muller. Non me digas na escuela acusábanme. Iban a profesora e o Campos meteuse comigo, pero acosarme non. Non? Pero ti eras dos que lle tiraba das trenzas as nenas que che gustaban? E de outras cousas que non che podo decir, Marta. Era bo rapaz, pero bueno, era un pouquiño, que sí. Porque decían eso, que cando un rapaz lle gustaba unha rapaza, non sabía como demostrarlle o cariño e tiráballe das trenzas. Que menuda forma de demostrar cariño, digo eu. Sí. É mellor que me queiras menos. Claro, dixo, se me vas querer así, é mellor que non me queiras. Que xa me quero eu. Pois ao mellor vaite tú ver, que ao mellor foi aí onde cometín eu o erro, sabes? Sí. Que erro? O erro de... Claro, as mulleres hai que saber tratarlas. É que non viñemos con libro de instruccións. Non vou entrar neses detalles porque depois sabes como está o tema ahora, logo me din que son un machista, que tal, hai que ter moito cuidado. Moito. Que sepan os ointes de Radio Carballiño Cadena Ser que eu a veces ainda que me meto un pouquiño coas mulleres ou cos homes é todo en plan de broma, non hai nada serio. A min, cada un que viva a súa vida, encántame que cada un que teña a súa libertad e a súa forma de ser, pero a veces hai que ter cuidado, porque sabes que eu, por exemplo, nas redes sociales en eso, pois a veces son bastante activo e a veces poño algún chiste ou algún tontería e hai xente que se... A ver, que me dice, eso podíalo haber aforrado, porque tal, a ver, hombre, que son chistes, non? Si conto un chiste dun coxo non se van cabrear comigo os coxos, pero bueno, hoxe é complicado, hai que ir con tiento. O humor é complicado, Pero bueno, sabemos, pois vin isto no periódico, quedei sorprendida e dixen, pois teño que contarllo a Campos. Pero que foi o que viches? O do tío este que a muller que o acosa. Sí. Pero como foi? A noticia é así ou... A ver, pois coñeceronse por internet, ele estaba casado. Ou Internet. tiña internet, que perigo ten. Mi madriña querida. E despois ela quería continuar a relación, e en fin, el non quería. E non quería, señores. Non quería. Ai, Dios mío, en isto de internet mola, Mola, se non che pilla o teléfono a muller, non? Dixo yo outro día a mozo, non? Dixo, cariño, faime unha prueba de amor que eu sinta que me queres e tal. Dixo, sí, claro, muller, pídeme o que queiras. Dixo, iban pasando así por un parque e dixo, pelea con ese león. Dixo, pero a ver, tú estás mal da cabeza ou que o león pesa 450 kilos, vaime pa parque me der faime e pídeme outra cousa máis trazada. Dixo, bueno, pois entonces déixame ver o teu WhatsApp. Dixo, Dios, abrídelle a porta ao puñetero león, abra a porta, que vou para... É complicado, hoxe. É complicado. Porque gustaríame a min saber como foi. E dis que foi unha persona de por aquí, non? Sí. Estou mirando eu agora aquí efectivamente, unha persona... De por aquí, sí. Non podemos... Bueno, non debemos, que permanezca no anonimato. Aí está. Bueno, esa persona que o acosou esa muller, digo, si estás oindo Radio Carballiño Cadena Ser, chama aquí, oye, contarnos a ver como foi, porque a mí interésame saber os detalles, oye, ao mellor interésame a mí, nunca faltou un roto pón descosido, hai xente necesitada, un estanto e outros tampouco. Ai, home, mira, que vou aproveitar, xa que estás dicindo que hai un roto, sempre hai un roto para un descosido. Eso din os vellos, e os vellos non fallan nunca. Ti non coñecerás o que publicou este anuncio que di: necesito muller ourensana, moi sincera. Ourensana que o puxo, todo xunto ou Ourensana? No, todo xunto. Todo xunto, Ourensana de Ourense. Ourensana. Moi sincera e velluda. Velluda? Velluda. Non, sí. Mi madre querida. De 35 a 45 anos. É difícil de topar, agora depiladrevos todas. É difícil. Ahora co láser, é complicado. Mi madriña querida. Bueno, home, a ver, que mola moito, Mola moito, a verdade. Tan suaviñas, claro. Sí, no, a ver, os besos non, supoño que non saben, igual darche un beso. A ver, as mulleres tedes probados que temos bigote ou barba, pero eu non me imagino darlle un beso a unha muller con bigote, por exemplo. Bueno, que eu creo que isto xa vai máis alá do bigote. É o que di o meu compañeiro Héctor Guzmán, pon cara de isto debe ir máis alá. Máis alá? Sí, pois mira, ten que ser amante dos animales, naturaleza limpia, pulcra, para cuidar ancianas 24 horas, con carné de conducir, detallista, cultura media, alta, sin fillos.
que non beba nin tabaco, nin alcohol, nin estreñimiento, nin manías religiosas. Como? Pero eso de verdad. Eso de verdad. Mi madriña Eso querida. de verdad. Como están Manías- as cabeciñas, Ainda hai máis, manías religiosas ou políticas, juicios pendientes, non vai a ser, cargas familiares, insuficiencias pulmonares. Dios mío. E remata dicindo, yo igual, condiciones, bien. O sea, bueno, é o que me, Non fuchiste. o que me deixa un pouco pallá é o do estreñimiento. Bueno, Dios mío, querido, como está. Fan falta máis médicos, a xente, eu non sei, isto será do cambio climático. A ver, déixame ver acá. Necesito unha mujer sana, moi sincera, de ayuda. Será. Soltera, amante de los animales naturales. Mi madriña, que non pide nada ao fulano. Non fala nada do sueldo, non? non, pero eu sei de un que está apuntando un número. Mi madriña. No, había que ver. O que pasa é que recortaches a noticia e non ven o teléfono aquí, senón xa chamábamos ahora mismo. Non, eu non recortei nada. A min explicádeme cal dos dous recortou. Ah, sería Héctor. Recortaches tú a noticia? Ah, foi Héctor. Ver, foi Pois, Héctor, a foi Héctor. verla recortado co teléfono, chamamos ao tío en directo e a ver que... Bueno, increíble, por pedir que non quede, pero... ¿Verdad? Jolines. Sí. Casi nada. Director que para evitar tentacións. No, bueno, pero a ver, o tipo pide unha cantidade de requisitos. Home, pode haber, non? Pode haber porque hai mulleres moi completas, pero, bueno, vai a ser difícil. Espero que teña suerte, que atope. A ver se atopo o teléfono un día e chamo a ver como A ver como foi a historia, non? Mi madriña, que tiña insuficientes pulmonares. Buah, non pide nada o tipo. Bueno, Perfecta. en fin, Ai, para que vexas como é a vida. a realidade supera os chistes, a Sí, veces, Marta. Bueno, a realidade supera pois todo o que nos podamos imaginar, pero a selección de cancións que ti fas cada semana Ah, bueno, sí. Molouche do outro día do... moloume. Satisfaction, o estate quieto. Moloume moito. Bueno, pois se molou a ver se traemos unha cada semana. Vale, pero Pois antes sí. vasme falar de cornos ou non? A doxe non, hoxe preparei unha... Sí. Ibache falar antes, sí, porque Sí. me dixeches que me ibas falar de cornos e traíache uns chistes así de... Pensei que me traías unhos cornos, Os cornos... Dixeche, me trouxenche uns, pero non, verdad? Non, agora xa non hai vacas. Antes a veces onde había vacas algunha accidentalmente arrancaba un corno. Sí. Sabes que se utilizaban para levar a pedra para afiar a jadaña. Isto é cultura de pueblo. Isto a xente maior sí que o sabe, verdad? A xente maior que nos este oindo seguro que o sabe, non? Antes segabas a erva, bueno, cando eu era rapaz. Fai 2 días. Sí, 2 días e 3 meses. E utilizábase, porque as vacas, bueno, peleábanse, eran animales, non? E a veces arrancaban un corno, e o que facían era, facíanlle un buratiño, e cun gancho colgaban no cinto do pantalón, e aí botaban un pouquiño de agua e metían unha pedra de afiar a gadaña, e iban segar, e de vez en cando sacaban a pedra e Ala. pasaban ya a gadaña para que cortara mellor. Pero bueno, os cornos agora son de outro tipo. Como que? Son de outro tipo. Contame Pois como nada, van esos traíache aquí cornos. unha cousiña que dicelle unha amiga a outra, dice, por fin xa conseguín co meu mozo me fale de matrimonio. Despois de 7 anos que levamos salindo xuntos, e di outra, ai sí, é que che dixo? Nada, díxome que ten muller e 3 fillos. Pero faloulle de matrimonio. Xa levas a familia puesta, Faloulle de verdad? matrimonio, home. Xa faloulle. E sea como aqueles dous que levaban 20 anos de mozos e ao final xe dixo ela a él, dixolle, José, que? Levamos 20 anos de mozos, habrá que ordenar de se casar. Dixo, bueno, carallo, que nos vai querer agora a ti e a min, muller? Non. Sí. Estos son dous amigos que están tomando algo nun bar e dillo un ao outro, dixo, oes, o outro día a túa muller contoume un chiste tan bo que caín da cama, carallo. No, bueno, hai que ter cuidado, que outro día pasoulle un amigo meu, vexo cun pendiente posto, un fulano xa de 50 e pico anos largos, e vexo un pendiente, non vou dicir o nome. Bueno, queda aquí. Xa agora douchese por poñer un pendiente, desde cando o levas? Dixo, desde o outro día que me pillou a muller no coche e dixenlle que era meu.
Bueno, pois deixamos os cornos logo por hoxe, porque senón Sí. xa parecemos un saco de caracoles. Xa me enseñarás a foto dese pendiente. Non lle saquei foto. Non lle sacaches foto? Non podo decir nada porque Non, aquí queda en intimidade. Si Aquí se total. entera a muller, Solo estamos tres. vai non poñer fino. Si, falle burato noutra orella. Madriña Vai que- levar pendientes largos. Sí, ves, esa a ventaxa de estar solteira é esa, que parece un pendiente no coche de que Non pasa nada. Pues sí, quería ya Aí alguén. está. Son cousas que pasan. Bueno, vamos con esa canción. Esa canción seria e formal. Esta canción de hoxe, seguramente que os ointes máis novos de Radio Carballiño lle sona, porque anduvo moito últimamente nas redes sociales. É unha canción que a canción en sí eu creo que a conoce todo o mundo. É máis, creo que un 80% aborrece ou está hasta os mételle un pitido dela, porque esta canción que é lentiña, non sabes? A de bajarciño. Cal dis? De bajarciño, Marta. Como de bajarciño? Despacito. Anda, vale. Pero esta é unha versión que fixeron, bueno, uns grandes do humor neste país, que son os morancos, non? Sí. Dous grandísimos. E eles fixeron unha versión dedicada a un chaval que, bueno, casou ben. Como se suele decir así coloquialmente, pegou un bo brajetazo. Non me digas eso. Un que se casou cunha infanta desas, o do jardín, muller, Cal do jardín? O do andarín, ese non que, caía eu. Ese xogaba o balón mano. Sí. E ten un armaus grandísimas. Claro. Pero agora, desde que non xoga armaus, utilizas para coller outras cousas apoutadas. Non sei se non serán billetes. Péjanselle Sí. armaus. Claro. Que non se lle pegue o traballo. Entonces os morancos fixeron algo, unha parodia do Despacito de Luis Fonsi, non? Sí. Si é que o Luis Fonsi, Carlos Luis, eu para mí son todos iguales, que me perdonen, pero fixeron unha parodia do que é o xuicio, o sea, que ven a explicar que neste país está moi ben a xusticia, pero si eres quen eres, case podes facer o que che dá a gana. Amigo Héctor, adiante. Sí, sabes que ya llevo tiempo juzgándote y por fin se acaba todo hoy. Ya lo imaginaba y estaba esperándole. Dígame los cargos que aquí estoy. Tú has sido imputado por el caso Nos, porque hubo un dinero que se desvió y llega a tu cuenta misteriosamente. Yo no recuerdo nada de lo que firmé, y teniendo en cuenta quién es mi mujer, a ver qué condena piensa usted ponerme. Poquito a poquito, va a ser muy poquito. De momento puedes irte a casa tranquilito. No me des fianza, no la necesito, porque aquí depende quién haga el delito. Es delito si el que roba algo es un pobrecito. A ese se lo cargan en un momentito y va para la cárcel pero rapidito. No es delito si el que roba algo tiene algún carguito. Entonces la cosa va más despacito y se va olvidando poquito a poquito. Campos son boísimos. Os morancos, a ver, sempre foron moi bons, sempre. Eu sempre me encantaron, sobre todo esas parodias que fan, esas imitacións sublime. Pero bueno, aquí a modo de coña din moitas verdades, sabes? O humor moitas veces así despacito fai nos gracia, pero é a triste realidade que hai. Pois nada, ois, gracias por estar aquí outra vez. Quedámonos sin tempo, verdad? Sí. É que falo máis con a cotorra. Que dixo? Que o tempo contigo pasa voando. Non, pois voando pásame a min, que me puño aquí a falar Bueno, pois habrá que ir comer o xantar entón. Pois veña, imos comer. Bueno, pois hasta a semana que ven. Hasta o venres que ven, amigos ointes de Radio Carballiño. Pasar bo fin de semana a todos. E pórtate ben. Eu sempre. Va a ser muy poquito, de momento puedes irte a casa tranquilito.